acabamos de vivir aí arriba pois unha situación surrealista, a pesar de que aínda estivemos un tempo intentando aguantala, intentando que o Bloque Nacionalista Galego entrase en razón. Eu quero transmitir dende o Partido Popular que nos lle pedimos ao Partido Socialista que queríamos saber, visto que aconteceu no Carballiño, se había un respaldo explícito da organización, que nos manifestaron que sí, ese era o primeiro punto que lle queríamos trasladar hoxe, e despois lle pedimos ao Bloque Nacionalista Galego pois que expuxese se seguía mantendo esa liña non vermella hacia o Partido Popular que nos non entendemos e que outro día xa amosamos que non tiña ningún sentido, porque cando nos chegamos á primeira reunión viñamos a falar de programa para sacar a Ourense da situación na que está, fai falta chegar a un acordo de programa, saber que se quere facer con esta cidade e non falar de sillas primeiro, e iso foi o que fixo o Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, hoxe o Bloque amosou unha frivolidade máxima, non vos lo podedes imaginar. O outro día o señor Puga xa nos advertiu de que eles non viñan a negociar nada, que eles viñan a estampar unha firma, non lle interesaba ningún dos compromisos, eso xa se vería despois, e hoxe pois materializou esa firma. Houve un momento no que cando falábamos de que non se podían empezar as casas polo tellado e había que falar primeiro de que iba a ser o programa que íbamos a levar a cabo despois, e que despois falaríamos de quen se fose alcalde, alcaldesa, o teniente alcalde, decidiu que colleu o bolígrafo, estampou a súa firma, deixou o noso papel, levantouse e veu falar con vos. Polo tanto, o que nos quedou claro hoxe é que nin queren gobernar, yo preguntamos explícitamente se eles entrarían a formar goberno, nos dixo que non, e que tampouco querían acordar nada antes. Dixeron, ademais, que non se iban a volver a reunir ata que se presentase unha moción de censura. Eu penso que a situación é máis que evidente. Hai que ter antes un acordo de programa, un acordo das liñas que se van a seguir previas a esa moción de censura, porque o resto é estar vendidos, non? Pode chegar mañá, ter firmada a moción de censura e o Bloque Nacionalista Galego baixarse do carro, vistas as declaracións, ademais, da súa xefa de filas, as declaracións que leva feito a señora Pontón tamén estes días, non? Que co Partido Popular nada, que o pacto que se asinou entre o Partido Socialista e o Partido Popular no Carballiño tampouco lle vale, e o tilda, ademais, de disparate. Entonces, ante esas premisas, nós o que queremos é garantirlle aos cidadáns de Ourense que se hai acordo, vai a ser un acordo que beneficie a toda a cidade e nós non imos a pasar por outra cousa, nin vamos a permitir que o Bloque Nacionalista Galego lle siga impoñendo unha liña vermella ao partido, a segunda forza política desta cidade, que é o Partido Popular. Porque, como digo, viñamos a esta reunión a construir e non a destruir. Non sei se queres preguntar algo, xa vades a por... Fala tú e despois. Bueno, como dicía Noelia, o fío do que dicía, eu quedome moitas veces co positivo das reunións, non? En este caso, sí que é verdade que, aínda que, digamos que nesta reunión, pois o Bloque Nacionalista Galego fora máis ao final, para chegar a ese final, no que todos estamos de acordo, hai que actuar con responsabilidade. Eu quero agradecer ás dúas forzas políticas esa apertura de diálogo, esa capacidade para sentarnos a pesar das nosas diferencias e todo o que viñemos dicindo estes días. E, bueno, si avanzamos en moitas cousas hoxe, e iso hai que dicilo. Eu creo que hoxe o Partido Socialista así o dixo na reunión, e xa vos avanzo tamén, a marxe de florituras, o Partido Socialista está disposto a liderar a alternativa de goberno estable para esta cidade. Porque nós actuamos con responsabilidade, con valentía e con sinceridade diante do resto de formacións políticas e diante dos veciños e veciñas de Ourense, que ao final é o máis importante. Canto máis tardemos en poñernos de acordo, peor é a situación da cidade. E por iso tampouco debe haber plazos, pero tampouco deben marcárnoslo outras formacións políticas. Eu creo que podemos chegar a un feito histórico, que sería dar un relevo no goberno desta cidade baixo o acordo
condición sine qua non de gobernabilidade para esta cidade, que son esos compromisos e outros que se van a incorporar ao Pacto da Concordia, que ten que estar suscrito por 3 formacións políticas, nós estamos dispostos a dar a cara e liderar esa alternativa de goberno, pero todos temos que comprometernos a que os próximos 3 anos arrimaremos o ombro e apoiaremos, goberne quen goberne, esos compromisos para a cidade. Polo tanto, hoxe foi un día para avanzar, ábrese un período, eu creo que necesario, porque todos temos os nosos tempos e as nosas circunstancias, somos organizacións totalmente distintas, de reflexión nas organizacións políticas para ratificar e comprometerse de verdade con esta cidade, que cristalizará seguramente nesa moción de censura, pero que ten que ir baixo a premisa dun acordo de 3 formacións, Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, que deben ser igual de importantes e tamén igual de sinceras e valentes diante da cidadanía de Ourense. Agora cal é o seguinte paso? Porque o BNG dixo que non iba a volver a asistir a ninguna reunión hasta que se... Bueno, lóxicamente, nos hoxe manifestamos, igual que o poden facer outras formacións políticas, o BNG neste caso non o fixo, o noso paso adiante para liderar esa alternativa de goberno, o que ten que manifestar o Bloque Nacionalista Galego, que non o manifestou así na reunión, se está disposto a comprometerse ca cidade e independentemente de que goberne ou non outra formación política, está comprometido con sacar adiante a cidade e apoiar todos esos compromisos independentemente de quen goberne, porque senón eso non tería sentido. O Partido Popular, teño que decir que nesta reunión sí respalda esos compromisos, sí está disposto a comprometerse ca cidade, e eu creo que aí depende de cada partido, ten que reflexionar internamente dentro da súa organización e manifestalo públicamente, con responsabilidade, con honestidade e, lóxicamente, dentro da lealdade á súa organización, pero, sobre todo, coa lealdade a Ourense. Que le faltaría al PP de estos encuentros para llegar a un acuerdo como en Carballiño? Porque el BNG, por un lado, dice que no entraría en ningún hipotético gobierno, y lo único que pide es un alcalde socialista, pero no está en contra de que el PP formase parte del gobierno. Vamos a ver, o BNG, aparte de pedir un alcalde socialista, ni siquiera se mirou os acordos programáticos, porque nada falou diles nin quere falar. Nos, o que plantexamos hoxe na reunión é que non vamos a permitir que se nos poña ningún veto. Eu penso que isto é capaz de entendelo todo o mundo. Nos está poñendo un veto a forza política menos votada desta cidade, elección tras elección. Entonces, nós tamén somos unha alternativa para gobernar esta cidade. Eu penso que se pode chegar a un acordo, pero que non vamos a permitir ese veto do Bloque Nacionalista Galego. E outra cousa, sinceramente, creemos que a casa se empeza por outro sitio, non polo tellado. A casa hai que empezala falando de cales van a ser os puntos de encontro para sacar a esta cidade da situación na que está nos vindeiros 3 anos. E non vamos a consentir tampouco que ningún grupo político diga que primeiro se firma e despois xa se verá e xa falaremos de a onde podemos chegar a acordos. Porque eso sería avanzar, pero non no ben da cidade, porque en calquera momento te poden deixar vendido. Reitero, ningún veto ao Partido Popular e un acordo firmado polas 3 forzas políticas. Pero unha reunión a semana que ven ou non tedes prevista ninguna? Polo de agora, eu entendo que cada organización ten que sometelo a consideración, ¿no?, dentro da súa legitimidade, lóxicamente, e os prazos marcaranos cando públicamente cada un salga a decir o que ten que decir, non? Pero eu son optimista nese aspecto, eu creo que non pode haber nada que non pase por suscribir esos compromisos ás 3 formacións políticas, logo pode haber distintos camiños, pero se realmente queremos cambiar o futuro de Ourense, só hai unha dirección. Despois, a disposición a liderar do PSDG con un nome xa de candidato sería Natalia González. Evidentemente, o Partido Socialista ten os seus órganos e toman as súas propias decisións. Lóxicamente, temos un banquillo estupendo no Grupo Municipal Socialista para asumir esa responsabilidade, pero decidiremos a organización e, como sempre, avalado pola nosa militancia.
E o Partido Popular que di respecto disso? Pois o partido, pois é que nós tamén nos ofrecemos na reunión, eso debeu ser o que sacou de quicio ao representante do Bloque Nacionalista Galego, e tamén temos un banquillo estupendo para sacar adiante toda esta cidade. En todo caso, eu creo que o que ten que quedar claro é que esta cidade é imposible de sacar adiante se non hai un acordo de programa para os vindeiros 3 anos, e que esa ten que ser a máxima prioridade de todos, dos que estamos ahora mismo sentados para negociar, e da sociedade ourensá, que ten que exixilo. A sociedade ten que saber que vai a pasar co plan de urbanismo, ten que saber que vai a pasar coas subvencións nominativas, e ten que ter claro todo iso, porque eu penso que todos representamos as veciñas e os veciños de Ourense, e que con quen temos que ser transparentes é con eles, e os veciños e as veciñas de Ourense nestes momentos están pedindo que non haxa vetos, e que eles sepan con claridade que é o que vai a pasar nos próximos 3 anos na nosa cidade. Verían con buenos ojos un acordo como el de Carballiño, que el PP solo gobernaría el último año, por decirlo de otra Pois manera. tamén veríamos con buenos ojos al revés, que gobernase el PP los otros años y el Partido Socialista el último año. Eso todo es lo que quiero que transmitiros, es que es secundario a todas las dificultades y a todo lo que está pasando hoy en la ciudad, y que por lo tanto la casa hay que empezarla por los cimientos, porque como tenga unos malos cimientos, la casa se cae. No, titular ese, nin Carballiño nin Carballiña, Ourense. El tema, houbo avances de programa, porque, bueno, vos tenéis que entre vos, por lo menos, non sei se... Bueno, nós, o que falamos arriba, entre os 3 grupos, aínda estábamos os 3 grupos, foi que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista estaban dispostos a, con esa base que traíamos, seguir afondando neles, ampliálos, porque hai cousas que faltan e que neste momento tamén son moi importantes para a cidade. Por exemplo, o transporte metropolitano, que non figura entre os acordos e que o Partido Popular quere incorporar, e nese momento o Bloque Nacionalista Galego dixo que non, que a él non lle interesaban eses acordos. Por lo tanto, a postura do Partido Socialista e do Partido Popular en canto aos acordos quedou claro, e o Bloque Nacionalista Galego dixo que eso para despois. Por lo tanto, serán eles os que teñen que explicar o porqué os acordos primeiro non.